Ola, amigos. Non sei quen atopará a miña mensaxe nesta botella. Pero para quen atope, comezarei coa miña presentación. Chámame Catula, aínda que o meu nome real é o de Encarnación. Pero aquí, en Cariño, onde eu nacín, as que temos este nome chámanos Catula. E a verdade é que é como a máis noso, máis da terra. Son unha pícara de 9 anos, nun lugar moi fermoso chamado Cariño da Riba. Por certo, sabías que na televisión dixeron un día que o meu pobo era o que tiña o nome máis bonito de España? E mira que en España hai povos. Pois ben, dende o lugar no que vivo, é mellor se te sentas no sillón que ten o meu veciño, o señor Juan. Vese o resto do pobo, a fábrica de xeo, a lonxa onde se vende o peixe, a praia da Concha, o coto de Figueiroa, e ata se ve o meu cole. Vivo cos meus pais, Xiao e Iria. O meu pai é un deses mariñeiros que loitan no medio do mar para gañar a vida e sacar a familia adiante. Ás veces, cando vai mal tempo e non vai a pescar, repara os aparellos ou pinta o barco. A miña nai tamén axuda nos cartos da casa e traballa na fábrica como a moitas mulleres do pobo. Aquí faise unha conserva moi sabrosa. A única que non traballa son eu. Bueno, si traballo, pero no cole. Calquera non traballa cos pesados dos profes que temos. Que si lectura, que si escribir, que si multiplicacións, que si divisións. Coido que moitas veces se pasan, pero no fondo, fano polo noso ben. Ademais, tamén facemos outras actividades importantes. Vou vos contar.
no mes de decembro, facemos o Festival do Nadal. Hai obras de teatro, cancións, teatro de sombras. Ás veces tamén contamos chistes, pero o mellor de todo é que nos imos de vacacións ata outro ano. Por fin podemos descansar un pouco. Xa pasaron as vacacións de Nadal. Os reis non se portaron moi ben, que digamos, pero podían ser peores. Agora xa estamos outra vez no cole. Volta ao traballo e aguantar os pesados eses. O día 30 de xaneiro celebramos o Día da Paz. Non entendo moi ben porque se celebra só un día no ano. Acaso os outros días podemos pelexar? Ás veces penso que os maiores non razoan dabondo. No meu cole, este ano, fixemos cartéis sobre a paz e os puxemos polo colexio para facer unha exposición. Tamén sentamos todos e todas no patio e despois de estarnos un pouco en silencio, soltamos unha pomba. Voou alto, moi alto, e logo posou no tellado do cole. Desde alí, ollaba para todos nós, como queréndonos dicir algo. Sede vos, entendínlle eu. E como o asunto da paz é tan bonito, os profes do cole pensaron que era un tema bon para os disfraces do entroido escoller un tema común. Así que fomos disfrazados de povos do mundo. Uns de tiroleses, outros de negriños de África, outros de hawaianos, outros de mexicanos e outros de chineses. Os traxes eran preciosos e ademais aprendimos que, aínda que no mundo haxa tantos povos, temos que nos respetar uns aos outros. Outra das actividades que a min me gusta moito é o día que imos ao monte. Alí facemos plantacións de árbores. É importante cuidar a natureza. Imos todos os rapaces do colexio, cos nosos profes. Facemos a plantación. Xogamos e comemos no monte. É un día a la mar de bonito. E sobre todo se vai bon tempo. Podemos ver bestas salvaxes, gando criado no monte. Que bonita é a natureza. Por que hai tanta xente empeñada en destruírla?
Sigo pensando que ás veces os maiores están tolos. Pero ademais de traballar e facer estas actividades, tamén xogamos. Cando é hora do recreo, o colexio parece outro. O patio é un fervedoiro de cativos e cativas xogando, correndo, brincando, pasámolo bomba. E cando toca a serea, volta ás clases a seguir amolándonos cos traballos. Onte, no cole, fixemos un festival para celebrar o Día das Letras Galegas. Este día é moi importante para os galegos e galegas, porque así defendemos a nosa lingua e as nosas tradicións. Fixemos obras de teatro, bailes galegos e ata cantamos o noso himno. Foi moi bonito. Penso que agora xa vos contei dabondo para ser a primeira vez. Encantaríame que me contestasen. O mar é moi grande e moi forte para levar a miña mensaxe lonxe, moi lonxe. Poderíamos facer unha amizade boa. Non entendo por que outras xentes son tan malas e se matan uns aos outros. Eu non quero ser así. Quero ser a túa amiga e se todos fósemos amigos irían mellor as cousas no mundo, non crees? Unha aperta e un bico moi forte, aínda que non te coñezo. Hola amigo, non sei quen atopará a miña mensaxe nesta botella, pero para quen atope, comezarei coa miña presentación. Chámame Catula, aínda que o meu nome real é o de Encarnación. Pero aquí en Cariño, onde eu nací, os que temos este nome chamamos Catula. E a verdade é que joy.